As festas do Nazareno regresan xa sen restriccións logo de 2 anos de pandemia. Como é tradición, o terceiro domingo de setembro volverá a haber procesión das Mortallas, unha festa declarada de interese turístico de Galicia, que volverá a percorrer as principais rúas da vila. Un dos aspectos nos que se prestará este ano maior atención é o tema da seguridade, xa que se prevé unha masiva afluencia de persoas ese día á localidade. Vamos a garantizar a seguridade ao máximo ese día, que é primordial, e o Nazareno pois vai a volver a celebrar esa procesión tal como era tradicional dende fai moitísimos anos. Importantísimo para esta festa recuperar, porque é o centro de todo e é o día que temos máis afluencia de xente e, por lo tanto, vai algo que ten que salir á perfección. Este ano parece ser que ataúdes, eu non sei cantos poderá haber, pero de 3 ou 4 teño referencia que van a ir. Daqui ás festas quizás haya máis. De momento non sei oficialmente, pero por xente que vai ir, sí, van a ir 3 ou 4 ataúdes. Donde antes iban 8 ou 10 ou 12, antiguamente iban a 16 ou 20, pero bueno, os tempos van cambiando e as enfermedades agora tamén se curan xa de outra maneira. Dende a comisión quixeron agradecer tamén a implicación do Concello na organización dos festexos, aumentando o orzamento destinado a este fin, ao suspenderse o petitorio porta a porta. De andar pedindo polas portas, eu creo que despois da pandemia agora xa é pasado xa. Eso xa, por nós, nunca volveremos a andar pedindo polas portas. Entonces, o Concello pois, nos axudou bastante para poder celebrar as festas da forma que se van a celebrar, non? Eles asumen o 50% e nós o outro 50%. En canto á programación festiva, tanto a Comisión de Festas como o propio Concello teñen deseñado un amplo cartel de actividades para satisfacer a todo tipo de públicos. Destacan as verbenas a cargo de Alianza, New York e Olympus e os concertos tributo a Rafaela e a Queen, que serán os pratos fortes dos festexos. Nos tributos que vamos ter de Rafaela e de Queen, que serán dous dos pratos fortes dos cartéis orientados a todo tipo de público e que rememorarán temas moi coñecidos de ambos os dous artistas. O broche de ouro das festas porán un ano máis os tradicionais fogos artificiais dende o mar, que este ano recuperarán tamén todo o seu esplendor.